A Unión Internacional de Emprendedores informa no Viveiro de Empresas de Ribeira sobre os pasos a seguir para facer do emprendemento unha saída laboral. O alcalde Manuel Ruiz presidiu o acto, que contou coa participación de empresarios da comarca interesados nas liñas de apoio da Unión Internacional de Emprendedores. A socia fundadora da Unión Internacional de Emprendedores, María del Carmen López, participou esta mañá nunha mesa redonda en Ribeira con emprendedores e futuros emprendedores da comarca. A xornada, realizada no Viveiro de Empresas de Ribeira, tiña como obxectivo dar a coñecer as funcións da empresa para o fomento da actividade emprendedora. Galardoada coa Medalla Europea do Mérito ao Traballo, María del Carmen López animou aos asistentes a atreverse a montar o seu propio negocio. Entendemos por empresarios y emprendedores, digamos que están unidos, porque el emprendedor empieza, ¿no?, como tal, pero el empresario también consideramos que puede ser emprendedor porque, digamos que si quiere pues ampliar su negocio, si quiere que vaya más, está emprendiendo, ¿no? Siempre, digamos que un buen empresario, para mi punto de vista o para nuestro punto de vista, siempre está emprendiendo, buscando mejoras, ¿no? Entonces, bueno, yo una vez más agradezco al alcalde, don Manuel, que asista. Porén, tamén lles explicou a existencia de riscos cos que se poden atopar, de aí a necesidade de recibir asesoramento, estudar a viabilidade do proxecto e da posta en marcha do mesmo. Trátase de pasos previos á constitución de unha empresa, que empresas como a Unión Internacional de Emprendedores axudan a levar a cabo. Entonces, ¿qué hace falta? Una vez que se tiene ese proyecto, esa idea, dices, bueno, sí, ¿y qué hago ahora? Si yo, pues, o a lo mejor pues sí, tienes financiación, pero a lo mejor no. Entonces, hay que ver, vamos a ver, tú tienes la idea, ¿tienes financiación? Sí, vale, pues vamos a mirar a ver si este proyecto que a ti te parece que está súper bien porque no hay nada en la zona, pues a lo mejor me va a ir genial. Y resulta que no te va tan genial. A lo mejor al mes o a los 2 meses o al año cierras. Porque hay que estudiar ese proyecto, hay que ver por qué ese negocio no está montado pues, en la zona. Pues a lo mejor es por algún motivo. Entonces hay que mirar efectivamente. O acto, no que participaron os emprendedores e futuros emprendedores da zona, contou coa participación do alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, que logo de destacar a pouca iniciativa empresarial que hai en Ribeira, agás no mundo do mar, animou aos presentes a dar un paso máis e perder ese medo a pór en marcha unha idea. Un pueblo que non se caracteriza precisamente polo emprendimento das súas xentes, si excepcionamos o sector do mar. Alí sabémolo todos, e cando surge algún problema, pois somos quen de buscar a fórmula para adaptarnos aos novos requisitos da pesca, tanto sea en profundidade, etcétera, etcétera. Pero en terra quizá nos falte ese xérmolo importante de que a xente se deixe de queixar ou buscar o seu futuro solo en conta allea e que pense que sempre hai un nicho importante de posibilidades de empresa a través do emprendimento. E para eso eu creo que a formación e o conocimiento é importante, inda que solo vale unha boa idea que despois os técnicos vos van perfeccionando, pero o primeiro que hai que ter é esa idea de intentar pois buscarse a vida por si mesmo, e sinceiramente creo que eso solo se consigue a través da formación. E despois eu Os emprendedores ribeirenses puideron ademais coñecer a experiencia do outro emprendedor, o xerente de Apigal, Juan José Rodríguez, que despois de 3 anos da posta en marcha da súa empresa, dedicada á creación e venta de produtos derivados da apicultura, xa está a pensar en ampliala.